Bueno, moi bons días a todos e a todas. Grazas por acompañarnos nesta conferencia de prensa donde imos dar conta dos asuntos aprobados na Xunta de Goberno e que ascenden a preto de 5,3 millóns de euros. Para a igualdade, en vésperas do 25N, iniciativas sociais, investimentos en concellos, estradas provinciais e movimento asociativo. O detalle, 200.000 euros son as axudas que concedemos e aprobamos para a promoción da accesibilidade universal, o programa Provincia Máis Inclusiva. Aprobamos 3 achegas do Máis Provincia para os concellos de Cambados, Tui e Redondela, valoradas en 337.000 euros. Aprobamos a relación de admitidos dos programas de estadías de fin de semana, Lecer en Familia e Máis Benestar, dotados con 400.000 euros. Demos luz verde ao proxecto de mellora de 2 estradas provinciais en Rodeiro por valor de 523.500 euros. Aprobamos o expediente de contratación para a adxudicación para a mellora da estrada provincial 2702 a Moedo os Valos en Pazos de Borbén por case 1 millón de euros. Concedemos as axudas doutro dos nosos programas estrela, o Acción Comunitaria, e neste caso o Máis Agua, con máis de 2,3 millóns de euros. E por último, e como vos dicía, en vísperas do 25N, o Día Internacional da Eliminación da Violencia contra a Muller, aprobamos as bases de axudas para o fomento da igualdade e a prevención da violencia de xénero para o ano 2026 por valor de 460.000 euros. E comenzamos e facémolo ca liña de axudas da que nos sentimos moi orgullosos, provincia máis inclusiva, porque hoxe aprobamos destinar preto de 200.000 euros a 30 entidades sen fins de lucro de 18 concellos da provincia para promover a accesibilidade universal. Son 20.000 euros máis que o distribuído o ano pasado, as 30 entidades 11 máis que o ano pasado recibirán recursos que oscilan entre os 2.000 e os 10.000 euros. E con estes recursos van poder afrontar melloras na accesibilidade dos seus inmobles para rachar coas barreiras arquitectónicas, van poder adquirir sistemas de comunicación que garantan a inclusión ou dotarse de camas articuladas, colchóns antiescaras, cadeiras de rodas e demais material de mobilidade. Así que avanzamos un ano máis nestas liñas de axudas que puxemos en marcha no ano 2024 e que queremos favorecer a participación activa de todas as persoas nos diferentes ámbitos da sociedade. E seguimos co benestar social porque hoxe aprobamos a relación definitiva das preto de 5.200 persoas admitidas nos programas Lecer en Familia e Máis Benestar dotados cun orzamento de 400.000 euros. O detalle, no caso de Lecer en Familia, que, como sabedes, é un programa de estancias de fin de semana para familias con menores a cargo, beneficianse 3.000 persoas de 50 concellos da provincia. E o éxito da iniciativa é tal que temos 4.371 persoas en lista de agarda. No que se refire ao Máis Benestar, o programa de termalismo social para persoas de máis de 55 anos, beneficianse 2.163 persoas de 60 concellos. E aquí a lista da agarda está integrada por 1.442 persoas. Así que agardamos que estas preto de 5.200 persoas disfruten destes 2 programas sociais que funcionan tamén como impulsores da dinamización económica desta provincia, xa que contribúen enormemente a manter a actividade do sector turístico en períodos de menor afluencia. E pasamos agora ao terzo dos concellos, porque aprobamos 3 axudas para Cambados, Tui e Redondela, ao abeiro do Plan Máis Provincia, por un importe de 337.000 euros. Trátanse de reaxustes e reinvestimentos de recursos xa coincididos previamente e que vai a permitir nestes 3 concellos o seguinte:
En Redondela, cubrir a achega municipal correspondente á humanización da contorna da Praza da Petanca. Este proxecto está financiado polo Plan Extra con 700.000 euros, agora lle incrementamos 144.000. Por lo tanto, son 844.000 euros de achega da Diputación. En Tui, destinaremos máis de 102.000 euros para a coberta curva do campo de fútbol municipal Álvarez Durán para solucionar os problemas de drenaxe. E hoxe tamén aprobamos outra axuda para Cambados, tamén para un campo de fútbol. Aquí é outro reinvestimento do máis provincia, co que se vai a facer fronte a unha actuación moi urxente e moi necesaria, que é a adecuación da cuberta actual das gradas do campo de fútbol municipal de Burgáns. E aquí vamos a destinar en total 91.000 euros e que vai dar solución ao mal estado das cubertas, que recentemente aínda foi noticia por desprendementos que conlevou, no caso de que houbera xente, pois males maiores, está nun estado moi deteriorado, que se debía actuar antes, pero é agora neste momento. E nós, ca máxima celeridade, habilitamos os recursos para que poidan poñer solución definitiva. E isto é outra mostra de que a Diputación é a mellor aliada dos concellos, en este caso de Tui, Redondela e Cambados. E grazas ao noso municipalismo, esa flexibilidade que damos do plan Máis Provincia e outros, pois aprobamos este reinvestimento en tempo récord. E agora pasamos a unha parte de estradas provinciais, pero que ten impacto nos concellos. E demos luz verde ao proxecto de mellora da seguridade viaria e mellora tamén da mobilidade peonil nas estradas EP 6201 Rodeiro Vilela e EP 6202 Rodeiro Oseira por un importe, o proxecto, de 523.500 euros. Este mesmo luns me despracei ata alí, ca diputada de Infraestructuras Belén Cachafeiro, para anunciar a aprobación do proxecto na Xunta de Goberno de hoxe venres e máis dar ao detalle os asuntos deste proxecto. É unha actuación que vai a estar financiada íntegramente pola Diputación. Paga o 100% a Diputación. E vai permitir avanzar na mellora da seguridade viaria destes dous viais que atravesan os núcleos de Santa María de Río e San Martiño de Asperelo. E tal como dixen daquela, o luns vaise renovar a capa de rodadura, actuacións de calmado de tráfico, con sendas peonís, unha demanda histórica por parte dos veciños destes dous lugares. Mais ao detalle, no caso da EP 6201, que vais actuar entre os núcleos de Rodeiro e Río, 2,3 kilómetros de distancia, onde se van a cunetas transitables de formigón, na parte onde hai máis densidade de tráfico rodado, pero tamén de tráfico peonil, e en concreto no núcleo rural de Río, onde ali habrá tamén un treito de senda peonil e zonas de calmado de tráfico. Na EP 6202, Rodeiro Oseira, concretamente no núcleo rural de San Martiño, pois tamén se vai a construir unha cuneta transitable de formigón, un muro de contención, elementos de calmado de tráfico e a mellora do firme. En definitiva, máis de €500.000 para mellorar 2 puntos de 2 estradas provinciais no Concello de Rodeiro para mellorar a seguridade viaria na rede provincial, unha rede provincial que é determinante no conxunto da provincia para vertebrar o territorio. E pechamos o capítulo dos concellos con outra estrada provincial, da que xa falamos aquí en máis dunha ocasión, porque aprobamos o expediente de contratación para ensanchar a mellora e mellorar a seguridade viaria da EP 2702 a Mue dos Valos, en Pazos de Borbén, por un importe de case €1.000.000. Trátase, como saben, dun proxecto que estaba paralizado cando chegamos aquí, e nós fomos quenes en poucos meses a aprobalo e empezar todo este camiño que nos permite que esteamos máis pronto que tarde de iniciar
os tan desexados e necesarios traballos nesta estrada do Concello de Pazos de Orbén. Os traballos que xa manifestei en máis de unha ocasión que levamos un retraso de máis de 5 meses desde o momento en que unha vez que mandamos o convenio para o Concello de Pazos de Orbén foi o tempo que tardou en asinar e, polo tanto, nós seguir con todo o procedimento. Outros concellos tardan unha semana, un mes, como moito. Por lo tanto, xa digo, estamos no bo camiño e nós seguimos co procedimento para atender esta necesidade histórica da veciñanza de Pazos de Orbén. É unha obra que ten por finalidade mellorar a seguridade viaria e peonil entre os puntos kilométricos 6 máis 550 e os 7 máis 980. Vais incrementar a sección da estrada, dotarse con carriles máis amplos e con beiras rúas, mellorar o seu trazado e unha cuneta transitable para mellorar a mobilidade peonil. E rematamos os asuntos da Xunta de Goberno cun das cuestións dos temas máis relevantes, que ten que ver co asociacionismo. Si as semanas anteriores vos viña falando de 2 programas, o de regularización de traídas de augas con 340.000 euros, a semana pasada o das axudas ás asociacións con máis de 2,1 millón de euros, faltaba a terceira, que hoxe demos luz verde e aprobamos as axudas do plan Máis Agua, que ascenden a máis de 2,3 millóns de euros e beneficiarán a 245 comunidades de usuarios de auga. E, novamente, esta convocatoria superou as nosas expectativas. Isto en base ao número de solicitudes recibidas, que foron 370, e delas 245 de 46 concellos cumprían todos os requisitos, outras quedaron completamente excluídas, pero 35 quedan en lista da garda. 35 que, polos antecedentes que temos, probablemente entren moitas delas por outras cuestións de renuncias que poidan facer ou investimentos á baixa. Así que podemos decir, en liñas xerais, que estas 245 comunidades de usuarios de auga van a recibir entre 6.100 e 10.000 euros. E van a poder mellorar as súas infraestructuras que ten que ver cas traídas de augas, executar melloras na rede de distribución, toda a parte de acondicionar os depósitos, onde se fai a captación, construir novos pozos, mellorar a calidade e o control da auga, así como tamén, entre outras moitas actuacións, instalar placas fotovoltaicas. Así que, nestas 3 semanas, temos aprobado case 5 millóns de euros. Ni máis, ni menos. Isto é unha cifra moi importante que, se sumamos a que vimos acumulando no ano 23 e 24, non cabe a menor dúda que permite dar resposta á elevadísima demanda que hai por parte dos colectivos veciñais e que viñamos de 8 anos onde estaban completamente ignoradas este tipo de solicitudes e que para nós teñen un papel fundamental no desenvolvemento da nosa provincia e no benestar da nosa veciñanza e que indirectamente é unha maneira de axudar aos concellos, porque aquí falamos de que é unha competencia municipal e nós, desde o punto de vista da Diputación, estamos axudando, asumindo melloras que indirectamente, insisto, beneficia aos concellos. E xa para rematar, en vésperas do 25N, o Día Internacional da Eliminación da Violencia contra a Muller, seguimos demostrando que somos un goberno comprometido coa igualdade. Porque hoxe aprobamos 2 liñas de axudas para fomentar a igualdade de oportunidades e previr a violencia machista, dotadas con 460.000 euros. Destos recursos, 260.000 están dirixidos aos concellos de menos de 20.000 habitantes para mellorar a atención integral das vítimas e aos seus fillos e fillas, axudar as mulleres en situación de vulnerabilidade e mellorar a orientación e formación das mulleres. E, por outra banda, están 200.000 euros que van dirixidos a entidades de iniciativa social sen fins de lucro para que poñan en marcha sensibilización, formación e prevención da violencia de xénero,
atención ás vítimas de violencia machista e ás súas fillas e fillos, programas destinados ás mulleres vulnerables ou con dificultades e actividades para fomentar a igualdade. Así que o que contan son as cifras. E as cifras avalan o noso compromiso pola igualdade. 460.000 euros para o fomento da igualdade no ano 2026 e un orzamento para este servicio que no ano que ven medra case un 7%. Compromiso e, ademais, boa xestión, porque en este ano estamos a aprobar as liñas de axudas en xaneiro. Antes de que comece o 2026 xa estamos traballando nas do vindeiro ano. Isto nos vai permitir avanzar xuntos para construir ao que todos aspiramos, que é unha provincia libre de violencia machista. E pola miña parte, non teño máis que engadir, non sei se hai algunha pregunta ou aclarar algunha cuestión. Sí, bueno, é unha viaxe que, lóxicamente, levamos traballando nela fai semanas, fai meses, cun claro obxectivo, entre outros moitos, é o de pechar un acordo riguroso e leal de cesión temporal da obra a derradeira eleición do mestre Mateo de Castelao. Sabedes que a vinculación ca provincia de Castelao é importante, son 20 anos os que viviu aquí Castelao, o museo que lle dá o nome ao seu o edificio do museu leva o nome de Castelao, aí está agardada a maior colección del. Estamos continuamente programando actividades. Este ano, os primeiros premios de Castelao para a produción de textos teatrais, fixemos visitas. Isto, digamos, que é o culmen a este ano, onde tamén é o 75 aniversario do seu pasamento. Por lo tanto, o obxectivo é claro, pechar ese acordo para poder traer expoñer aquí en Pontevedra temporalmente o cadro a derradeira elección do mestre Mateo e logo vamos a do mestre, perdón, a derradeira elección e logo vamos tamén a manter contactos con todos os colectivos da provincia, tanto en Argentina como en Uruguai. Sabedes que a proximidade xeográfica permite desplazamentos rápidos e ali queremos manter vivos os lazos coa provincia. É unha evidencia que tamén a provincia de Pontevedra se mantén viva esos lazos que recibimos do outro lado do Atlántico, en particular de Argentina e de Uruguai. Así que, xa digo, vos iremos contando detalladamente de todo o que vamos a facer ali. Sabedes que vamos o vicepresidente Rafa Domínguez e tamén o deputado de Cultura e directora do museo, porque aí vamos xa digo, con fin claro, pero aberto a todo. Aí temos unha oportunidade. Moi ben, moitas gracias. Xa, mestre Mateo, xa ando premios mestre Mateo, xa lle cuidado,